deixado a ervinha fresca pra acomodar o meu costado. A inmensidade de ver un manto de estrelas branco que desde sempre contempla o facer humano. Invita-me a facer unha reflexión. Non importa que teño nin o que son, un sentimento que embarga o meu coñecer. Será que xa queda longe a miña nené? Será que sei que algún día xa non veré a tua olhada nos meus ollos outra vez? Será que ao fin comezo a comprender que algún día xa non te terei? Por unha vez consigo ter parado o tempo para comprender que a vida é un momento no que buscar a paz comigo mesmo, sen pretender nada máis que os teus desexos. Unha palabra